Como cada ano, o Concello de Ribeira renovou o seu compromiso de colaboración coas entidades de carácter social que prestan servizo no municipio. A través da asinatura de 7 convenios, o Goberno destinará 32.000 euros para apoiar estas asociacións, contía que en vindeiros anos prevé aumentar. Eu espero poder sacar presupuestos adiante, os vou a presentar no mes de decembro a todos os grupos, e que sepades que vai a levar un incremento de as cuantías, tal como era o meu compromiso, porque ao final, bueno, calqueira de vós saben que os cartos que ahora damos que son insignificantes, pero rinden máis nas vosas mans que na man dunha administración pública. Grazas a esta colaboración, a Creba financiará o transporte de usuarios, mentres que Ámbar porá en marcha o programa Vivindo en Comunidade. Pola súa parte, Amicos reforzará o servizo de atención psicopedagóxica e a Fundación Faiben asumirá o proxecto Contigo. Cáritas e a Fundación Amigos de Galicia fondarán coa axuda destas achegas na loita contra a pobreza e exclusión e na cobertura de necesidades básicas, mentres que Renacer dará continuidade ao programa de prevención de drogodependencias.